Os sintagmas preposicionais en grego construense, como dixemos, con a preposición seguida polas palabras no caso que pida ou rixa a preposición. Hai preposicións que rixen un caso, dous casos ou incluso tres casos. Preposicións de un só caso moi frecuentes son eis, máis acusativo, ou en, máis dativo. As preposicións de dous casos levan sempre acusativo ou xenitivo. Son, por exemplo, diá ou metá. As preposicións de tres casos levan acusativo ou xenitivo ou dativo. Son, por exemplo, epí, perí ou pros. As preposicións que rixen varios casos varían de significado segundo o caso que os acompañe. Por exemplo, epí con acusativo significa cara a ou dirección hacia un lugar, mentre que con dativo significa sobre, situación sobre un lugar. Os sintagmas preposicionais teñen normalmente función de complemento circunstancial e tradúcense segundo o significado da preposición. Hai que dicir, sen embargo, que non é unha regla absoluta, pois o sintagma preposicional pode realizar tamén funcións de complemento a xente ou suplemento, por exemplo. Aquí vemos uns exemplos de sintagmas preposicionais complemento circunstanciais. Diatonefelón por as nubes, a través das nubes, complemento circunstancial de lugar. Meta ton zanaton, despois da morte, complemento circunstancial de tempo. Algúnas preposicións moi usadas que indican relacións de lugar son eis, pros, metá, ec, apó, día, e en. Mediante esta imaxe intentamos ilustrar a súa traducción na frase. Fíxate que algunhas preposicións que rematan en vogal breve poden perder esta vogal, cando lle segue unha palabra que comeza tamén por vogal. Catoicon, de cata máis oicon. Ademais, a preposición ec, ex, presente dúas formas, a primeira anteconsoante, a segunda antevogal. Tamén poden funcionar como complemento circunstancial o acusativo, o xenitivo e o dativo, sen que vayan acompañados de preposición. Así se chama acusativo, xenitivo e dativo con valor circunstancial ou adverbial. O acusativo circunstancial adoita indicar a extensión da acción, tanto no espazo como no tempo. Basileuei oligas gemeras reina durante uns poucos días a Pegei Heptaestadius dista sete estadios. O xenetivo circunstancial empregase en algunhas expresións de tempo ou de lugar. Vaino gemeras, camiño de día. Ceo pediu, corro pola xaira. O dativo circunstancial utilízase tamén ás veces para indicar o lugar ou o tempo. Te gemera, o día seguinte. Vaino te jodó, vou polo camiño.